coitade. Que é iso? Vos toleades, eu non escoito nada. Vaya 3 pés pa un banco. Sempre me tomades a min pola mesma. Pide cando a min. Verás ti, é que non estamos para bromas, con que sexa mentira. Collo ou non? Colleo. Hola? Ola, é vostede a mestra de galego? Sí. Precisamos que veña a cubrir unha baixa dunha mestra de galego. E cando sería? Onde é? É no IES Lagoa da Antela, e para comezar xa mañá. Podo levar reforzos? Sí, o que queiras, pero ten que ser mañá. Vale, pois ali estaremos. Pero esta de onde ven, do circo. Se che digo, nin a miña avoa viste así. Bos días, somos as novas mestras de galego. Onde se atopa a dirección? Hola señoras, subide por ali arriba e apañádemos. Pero vos vistes que mal nos falou o rapaz. Vaya maleducado tipo, tería un mal día ou algo. Iso é unha excusa. Mañá calamos a boca. A min que non me volvo a falar así, Bueno, home. Mire, perdoa. Isto cando me dicen os rapaces é certo. Temos que dixeron a verdade, referidemos á detención. Sí, de feito intentaron bromearnos sobre o seu nome, pero non sabíamos nin como é. Pois en realidade é unha pena, chamábase Laura e era unha rapaza moi querida por os seus alumnos. Sí, seguro que sí. Bueno, evidentemente algúns tiña algo de tirria, sobre todo os que suspenderon a súa asignatura. Pero morreu ou matarona? Non lle fagades tanto caso o que dicen. Eu vou por contar, non debería, pero así non tendedes os rumores. Pois sentoulle algo malo que comeu, según a autopsia, pero ainda non sabemos. Vaya, pois que trauma para todos debeu ser isto. Xa che digo, moitas grazas. Certo, esas pintas, mañá vida normal, es que isto parece un circo. Menuda parda tipa esta, pero que se crea, nosa roupa é moito mellor que a súa. Eso mesmo digo eu, pero parece que é a que manda, termos de facer caso. Igual, sí. Pois eu non sei que quere que nos poñamos, Mesmo estes pantalóns pegarán, non? Que dis? É mellor esta saia. Non sei, pero este xersei é ben bonito. Que cada unha decida como vestirse para mañá. Non vos parece nada extraño que lle pasou á mestra? Vos credes que asasinaron? A xente está moi tola, pero vaya, que os rapaces fagan algo así é incrível. Pois non sei, pero teño medo que nos fagan o mesmo. Temos que andar con conta, non vai a ser. Tía Esparva, como van facer iso? Se seguramente a muller era alérxica a algo. Pois non sei, ti non viches como falaban dela, Dunha defunta non se fala así. Inés ten razón. Hai algo raro no asunto. Deberíamos buscar as razóns para evitar cometer os mesmos erros. E mira, entre iso e o do conserxe, estou tan cansa. Bueno, rapaces, entón entendistedes co vídeo da lírica medieval? Non entendí nada, ca as pintas que levabades. Xa che digo que xa a costa. Ois, ainda por riba que vos enseñamos a lírica de outra forma, estades vos queixando. Pois iso mesmo digo eu, non se xades tan crueles. Ou tamén erades así como a antiga profesora. Cara, non digas iso. Que faga o qué? E logo non é verdade. Estos son capaces de calquer cousa. Ven comigo para xa. A ver, que me tes que dicir agora? Que fixo? Non podes chegar a Lidia acusar os rapaces de facer algo tan duro, que aquí adulta eres ti. Pero se son máis malos co demo, non nos podes tratar así de mal. Entra por riba. Bueno, vaite tranquilizar un pouco e logo xa virás, algo máis tranquila. Sabes que ao final Paula morreu intoxicada? Sí, diso estaban a falar de Alberto e María. Os do Rixeron ya mataron. En realidade non foi unha alerxia ou un ataque ao corazón. Ostras, pois a tipa en verdade merecía, era malísima e ninguén a soportaba. Xa che digo, a mí non me aprobou na vida. Eu penso que a ninguén, mas ben. Ostras, que había alguén, sempre nos pasa o mesmo. Estes rapaces están... Eu flipo, xa está aí o pesado do conserxe que nos trae tolas. É que mi madre, que fan este ruido todo o rato. É que non é hora de desbrozar. Que? A estar máis calma. Si é, porque antes baraste un pouco. Escoitade, non sabedes do que me acabo de enterar no baño dos cativos. E logo agora me gusta ir ao baño dos cativos. Que esbabou! Equivoqueime sen querer entrei ao baño das nenas. E agora ven o máis interesante, No, sí, seguro que sí. As conversas dos chicos guapos están moi interesantes.
Pesado, pesada. A ver, idesme deixar falar. Bueno, había ali dúas nenas que non logrei ver. Estaban falando da profesora Laura. Dicía que morreu intoxicada, non naturalmente. Como dis? Sí, sí. Eu non sei. Enteraríanse por algunha outra fonte. E como pode ser que non te enterases de quen foi? Se estaba ali no baño. Así, axudaríanos a saber. Eu sempre pensei que a intoxicaran. Eu tamén lle di moitas voltas. Non é posible que morrese máis. A rapaza era deportista. Un paro cardíaco a unha persona deportista é máis complicado que idea. Xa, as rapazas tamén dicían que intoxicaron. E como poden saber iso? Sendo alumnos, todo que se enteren desas cousas. O mellor están a inventar, Escoitai, non podemos sacar conclusións tan facilmente sen recurrir a unha fonte fiable. Pois sí, poderíamos lle preguntar á directora a ver se sabe algo, pero tamén che digo, eu non sei como podemos facer, Nenas, creo que deberíamos investigar máis sobre o que pasou ca profesora Laura. Non podemos quedar de brazos cruzados despois de todo o que descubrimos. A ver, eu estou de acordo, pero dime como imos investigar. Pois poderíamos comenzar falando cos alumnos. Eles son os que poden saber que pasou. Sí, é unha boa idea, pero como imos saber a cal dos 200 alumnos debemos investigar? Pois a ver, poderíamos preguntar aos que estaban máis preto da profesora, os que tiñan unha relación máis estreita con ela, e senón tamén os que participaron no seu aniversario, que ese seguro algo teñen que saber. Claro. Pois sabedes, agora que me lembro, cando estaba no baño as rapazas nomearon a María De Alberto, e Alberto, é verdade, os que sempre están xuntos, eu penso que a eles non lles Pois. cae Laura. Sí, xa o sabemos. Ei, pois Alberto. Sí, e María tamén. Inés, ven comigo falar con María e ti, Emma, vai con Noa, falade con Alberto. Mira, Alberto, temos que ir falando. María. Alberto, sabes algo sobre a morte da profesora Laura? non sei nada, só sei que foi un shock para todos. Estás seguro que non estás ocultando a verdade? Por que insinúas eso? Porque resulta que te escoitaron falar nun baño ca túa amiga mal sobre a profesora Laura. Non, se eu quería moito a profesora. Espero que sexa verdade todo o que estás a dicir, porque se non imos ter que comentar a directora todo o que insinúa sobre a defunta. Que va, se eu quería moitísimo. Bueno, vale, está ben, vaite, non fai falta que digas nada. Chicas, vos que tal con Alberto? Porque nós como ayer non fixemos ningún avance. Aunque tamén o que nos dixo non me son nada convincente. Pois mira, contounos Alberto que Seica, Ramón estaba enamorado da mestra e entregoulle un poema. Pero que Ramón? Ramón, no, o teu mellor amigo, conserxe. Xusto ese, xusto, tiña que ser ese. Bueno, igualmente do que vos enteraste non nos sirve de nada. Hasta que teñamos algo convincente que o inculpe, non podemos fazer nada. O que temos é que buscar o teorema. Non será tan burro que andar deixando pistos por aí se foi ele o que a matou. Non creo, pero Ilco tonto que é. Pero non digas eso, parva. Hola, bons días. É que hai un baño que está atascado, era por se podías ir a mirar. Joder, nin tirar unha cadena sabedes facer. Eu non atopo nada, chicas? Mirade. A ver, deixadme ver. Mira. O conserxe vai a tortoliños e hasta ten un fillo. Ti és parva, ponte a buscar probas, non parvadas. Chicas, podemos a buscar, veña, va. A ver, abre. Ostras, chicas, Abre. e isto? Chicas, correde que ven Ramón e Noa. Vamos. Bueno, moitas gracias, Ramón, moitas gracias por todo. Nin gracias nin nada. Mais nos vale ter algo, Sí, penso que non encontrou algo. Sí, mira, lee. Estrélanse nos teus ollos, os meus soños de papel, e no teu sorriso doce atopo o meu querer. En cada beixo que che dou, deixo unha parte de min, e en cada abrazo que recibes, levas contigo o meu sentir. Pero si parece que ten corazón contigo. Non hai ningún. Pero non vos dades conta que isto é amor cortés. Pois o conserxe ten veneno de ratas, ese matou el. Pero non nos pode valer solo con iso, eso non é unha prova. Claro, temos que investigar máis porque senón con eso non sirve. Vai culpalo. Así que vamos, chicas, vamos. Polo tanto, chicos, como están a poner o programa da lírica medieval? Perdón por interrumpir, veño botar estes cartéis que fixeron do Día das Letras Galegas. Anda, colgos aí no concha. Bueno, por onde vamos? Como do amor cortés e todo eso.
Ela mesma leu o poema. Xa temos culpable. Deixa eso! Disculpe, que acaba de facer? Sabemos o que fixeches. Mataches ti a profesora de galego. Como poden insinuar iso? Non digan tonterías. Sí, a letra do poema coincide coa letra do Día das Letras Galegas. Confesa xa! Vale, matei na eu, é que estaba con meu marido, merecía eu. Con que o seu marido era o conserxe? Sí. Chicas, a nosa misión acá xa rematou. Resolvemos o misterio, eu penso que xa non queda nada máis por facer acá. Non me esperaba que fose por amor, al menos por traición de amor. Vai, pero isto non é un adeus, isto é un ata pronto.